Pero xa que falemo, falamos de fotos, permítame que lle ensine unha, señor presidente. Permítame que lle ensine unha. Coñecea. Coñecea. Só é unha foto, verdade? É unha foto do ano 1982, 13 anos antes da súa famosa foto xa co señor Marcial Dorado. É a foto da xeración perdida de Vilanova da Rousa. Eu recoméndolle que vexa a reportaxe María Blanca de Televisión Española, unha reportaxe emitida xa hai ben anos. Narra a dicotomía na Vilanova de Arousa dos anos 80 e 90 entre narcotraficantes e drogodependentes, entre asesinos e asesinados. Redata como Vilanova de Arousa, naquela época, foise quedando prácticamente sen mocedade, Diezmada polas drogas E conta tamén a historia desta foto, señor Fijo Das dez persoas que figuran neste foto, nesta foto Seis morreron vítimas das drogas Vamos. A falta de, a máis elemental Xa non digo modestia, sino prudencia democrática a comenzo da súa enigmática relación comercial dourada a principios dos anos 90, cando vostede era un alto cargo da Consellería de Sanidade e a droga estaba a facer estrago neste país e o SIDA, teño amigos e mesmos parentes da xeración que tamén víctimas do SIDA da época que vostede tiña responsabilidade de segundo da do Romai Becaría, Ave María na Consellería de Sanidade da Xunta Presidida por Fraga non se enteraba tampouco do que pasaba que non había absolutamente ninguna protección de preventiva ni contra a drogodependencia ni contra o narcotráfico son as mulleres da rousa que se regueron contra os narcotraficantes arroscando a presión a violencia choraban ainda tres días falando con nós e vostedes estaban neses medios na esa Europa democrática que vostedes falan, de ministros e ministras por cousiñas como unha multa de tráfico falsificada Vostedes ve aquí ainda insultar a oposición e aos cidadãos que non representamos e a xente que está aí arriba representando os que padeceron aquela peste en primeira liña de fogo. Faime vostedes de chorar de noxo, de carraxe, de indignación. Sí, ainda non lle escoitamos a vostedes pedir perdón. Parece que vamos ter que pedirlle perdón a oposición e os galegos a vostede por ser amigo de Marcial Dorado. Pero mire, para rematar esta intervención, eu solo quero que lle diga a súa xente algo que nos ten que decir a todos. Ustede tuvo un pasado que ocultou e que o tuvo escondido. Atuou de maneira indigna sabendo o que tiña de baixo e fasándose o gran inquisidor e o gran austero e o home que lle puxo deberes a todo o mundo. Pero agora chegou o momento da verdade, señor Feijó. Agora ten que tomar unha decisión e eu lle pido que sea xeneroso. Remate, por favor. Vai a ter vostede no futuro da súa vida que levar a súas costas unha mentira e unha relación que nunca tuvo que haber feito. Non lle faga a Galicia levar isto tamén ás súas costas. Dimita vostede como presidente deste país. Faga todo aquello que dixo vostede ao longo de moitos anos en esta Cámara. Moitas gracias, Manteña a ética, sí. manteña moitas a responsabilidade. Gracias. E se si vostede quere este país, o Vía Crucis que o vai acompañar toda a súa vida, non faca que lle acompañe tamén a Galicia. Nada máis moitas moita gracias. gracias. Ben, a oposición, cun exercicio de ucronía eh, fabuloso, o que fai é decir que é a foto do presidente da Xunta con un narcotraficante. Non, señores, non o é é a foto dunha persoa de hai vinte anos que estaba cunha persoa que non se sabía nin estaba condenada nin acusada de narcotráfico Silencio, e que estaban por favor. xogando a infiltrarse na sociedade vostedes piden responsabilidade política, responsabilidade política é polo exercicio do goberno, polo exercicio do cargo que se ocupa, isto está Coñecido na, na teoría política de, de toda a vida. Vostedes piden responsabilidade política por unha foto de ocio de hai 20 anos. Vostedes creen que se pode pedir responsabilidade política cando non hai ninguna decisión tomada, cando non se asinou ningún papel, cando non se favoreceu desde ningún posto do que estiver o presidente da xunta ao señor Dorado. Vostedes creen que isto é razoable, pedir responsabilidade política por isto, miren, hai unha diferenza entre dúas fotos, esta era unha foto de ocio con alguén que nunca fixo negocios coa xunta e a outra foto era de alguén que estaba na xunta e lle deu unha gran concesión ao señor que estaba no barco. Esa é a diferenza. Esa é a diferenza nun caso hai responsabilidade política porque se tomaron decisións de no exercicio do cargo e noutro caso non hai. Silencio, por favor, sen... Perdón un momento, señor Puig. Perdón un momento. Señora responsabilidade Pontón... política. Señora Pontón... Falemos... Perdón un momento, señor Puig, por favor. Señora Pontón, teña recibida unha chamada a orde. Siga, por favor, señor Puig. Falemos das responsabilidades xurídicas se si vostede quere que vayamos aos juzgados porque non van vostedes a denunciar ao presidente. Responsabilidade xurídica. O suiz que encarcelou o señor Dorado, que seguiu todos os seus movimentos, di, non atopamos indicios de delito, nin nas escoitas, nin nas fotografías. Non hai responsabilidade xurídica. Outro suiz, outro suiz. Outro suiz. Suiz Villagómez. Perdón. Sin duda hai en la información elementos veraces que el propio afectado ha reconocido, pero no es menos cierto que el contenido de despide una evidente manipulación interesada de conectarlo con un sobrevenido narcotraficante. Isto é es o que di Turo Suiz. Onte mesmo, o fiscal xeral de Galicia, é un debate político. As fotos de Feijo Dorado, pero non ven ningún feito punible. E vostedes que fan criticar o suiz? Señora a orde. Vostedes o que fan é criticar o suiz. E falan aquí de moralidade. Bueno, o que menos ten que queixarse é o bloque, porque o señor líder que teñen vostedes agora dixo directamente que a ver que decía o suiz Taín que iba a perder a neutralidade. Eso foi o que dixo o señor Vence, e aí teñen vostedes a información para cando a queira. Non hai responsabilidade política, non hai responsabilidade xurídica. Os romanos tiñan un delito que se castigaba co delito é un delito coñecido no, no delito román, que é a nota do infamia que os censores ou magistrados facían cando unha persona traizoaba a confianza que se depositaba nel. A infamia era xuzgada e esta persona perdía os seus dereitos políticos, non os civis, non os de personalidade. Vostedes viven na infamia, pero non na infamia xurídica, porque non hai caso xurídico, nin hai caso político. Vostedes viven noutra clásica forma de infamia que os romanos chamaban infamia facti. Que partir de unha apariencia e realidade para desprestixiar unha persoa. Isto é predemocrático. Isto é predemocrático.